Boa tarde. Bueno, vamos a ver. Celebramos o pleno ordinario do presente trimestre, entonces o primeiro que temos é a ata da sesión anterior, alguna cuestión ao respecto? Vale. Rectificación de actos, temos un decreto da alcaldía que hai que rectificar e votar, que é a Secretaría do Xulgado de Paz. Como sabendes, ou se non informos, que Octavio Barreira Rodríguez xubilouse, corresponde a xubilación, solicitou a xubilación, xa é unha persona, xa é un pensionista máis. Entonces, a Secretaría do Xulgado designamos a Noelia, que é a administrativa que temos aquí. Como era a retribución de Octavio? A retribución de Octavio era unha subvención que recibíamos da Xunta de Galicia, da Consellería de Xusticia, e a outra parte puña o Concello, sobre 6.000 euros, non? Casi 7.000 euros. En resumen de contas, viña cobrando sobre 1.000 euros, ca subvención da Xunta. Ben, esta subvención da Xunta ven para este secretario dos xulgados que viñan de atrás. Ahora, deixamos de ter a subvención. Vale, bien. Falamos ca administrativa, por unha simple razón, porque agora os xulgados de paz desaparecen. O xuez de paz pasa única e exclusivamente a resolver conflitos entre veciños, conflitos entre persoas que teñan unha cantidade ínfima. Todo o resto das competencias pasan a ser o que lle chaman a oficina colaboradora. A oficina colaboradora do xulgado de Xinzo. Vale? O cal quere dicir que o cidadano sigue facendo aquí todas as xestións, é dicir, os nacementos, defuncións, variacións, solicitar certificacións, etc. Pero quen firma é o letrado de Xinzo. E aquí captúranse as solicitudes e está todo centralizado en Xinzo. Bueno, isto trae consigo que este cambio supón maiores conhecementos en informática. Non o pode facer unha persona que non teña un mínimo de coñecementos en informática. Por lo tanto, a Octavio xa se lle vía que non podía estar á altura, digamos. Ben, falamos ca Noelia, dixemos as retribucións que iba a ter, que son as mesmas que teñen máis 300 euros cada 3 meses, que veñen po xulgado, e leva o que facía actualmente máis o xulgado a Secretaría do Xulgado. Tendo en conta que, de cara ao cidadano, sigue sendo o xulgado de paz, pero paulatinamente vai ser a oficina colaboradora, hasta o punto que físicamente ali vamos deixar o archivo e ela vai a despachar na súa propia mesa, non? Vamos a porlle aí o equipo informático. Os equipos informáticos do xulgado son propios, son alleos ao Concello, pero vamos ir por aí. Bueno, é unha boa solución que atopamos, que nos supón un aforro para o Concello, da cantidad que vos acabo de dicir, e esperemos que Noelia Quintana Espinoso este á altura. Bueno, este é o decreto, temos que votalo, tendes algunha... Que vamos a cerrar, entón, aquela oficina? Aquela oficina de momento vai estar ali o arquivo, vale? Sí, pero non vai ser a persona física ali. Físicamente vamos pretender que a Noelia este aquí. Por qué? Porque agora sabedes que nos concederon unha subvención do Ministerio de Transición Ecolóxica para combatir o reto demográfico, que vai consistir en crear dúas oficinas, unha de desarrollo económico e a outra de desenrolo turístico. Son 180.000 euros e cada posto de traballo, cada técnico vai a cobrar sobre 45.000 euros, creo recordar, máis ou menos aproximadamente. Son contratos económicamente cuantiosos porque son contratos moi técnicos. Temos que crear as dúas oficinas e unha delas probablemente iría ali, non? Pero en todo caso, o que nos preocupa é os libros, que hai libros moi importantes, moi interesantes para a historia de Vilar de Barrio, podemos chegar hasta o século XVII. Intentamos
preservalos e cuidalos o maior posible e darlle seguridade. Se realmente ao final facemos unha oficina ou a de desenrolo económico ou a de promoción turística facemos aí temos que buscarlle unha solución ao arquivo, non? Ao arquivo do xulgado. Pero en principio, xa digo, os ciudadanos van a ser atendidos aquí e neste momento estamos ca transición, non? De que se ven alguén ao xulgado, a Noelia desplazas ali porque ainda non está a mesa adaptada non está a mesa adaptada, non? Tendes alguna... Ratificamos votos a favor da ratificación do acto? Vale, moitísimas gracias. Outra ratificación do acto, sabendes a renovación de infraestructuras de saneamento e depuradoras no núcleo de Arnuide, sabendes que quedan 2 depuradoras por facer, unha é a do Folón e a outra é a de Xidelas. A dificultad que tuvemos para atopar sitio físico onde instalalas hasta nos veu ben para o Concello, porque a inversión, o 20% que tiñamos que pôr facendo nun ano, gripábamos físicamente o Concello, a nivel financiero, quero dicir, este ano vamos a facer esas dúas depuradoras e o Concello ten que pôr 90.000 euros. O resto, hasta 400 e pico mil, 313.000, ponos a Confederación Hidrográfica. Os sitios físicos son no Folón, aínda que algúns de vos están desinformados, non supoño que todos, non, pero bueno, por se acaso dixen pleno, no Folón son case ao lado onde estaba previsto inicialmente, porque non hai outro sitio, non hai outra posibilidade, e en Xidelas está onde está actualmente a fosa, un poquinho máis adiante polo camiño que se chama, Benito, como se chama ese camiño? O de Podosal. O dos Udesal, dos Urribas, un poquinho máis adiante, non? Non hai problemas cos propietarios, aínda que esa problemática tiñamos que desenrolada de outra maneira. Entonces, o que resolvermos foi, primeiro, apoiar o proxecto de renovación de infraestructuras, que xa pasou por aquí, pero agora é para executalo, e trasladar a certificación da presente resolución á Confederación e dar contas ao Pleno da súa rectificación. Tendes alguma pregunta ao respecto? Votos a favor da rectificación? Vale, moitísimas gracias. Última rectificación. Non, hai outra máis. A última é, visto que no Pleno Municipal de data 11 de marzo do 25 acordou aprobar a solicitude dunha operación de tesorería por 175.000 euros, solicitamos unha oferta única a entidade financiera que hai aquí en Vilar de Barrio, e a oferta que nos deu, só solicitamos oferta a esta entidade, non vamos a ninguna outra, 175.000 euros, a operación de tesorería, plazo 12 meses, o interese é Euribor a 3 meses máis 0,50, o interés de demora, no caso que non paguemos puntualmente, é o 0%, e a liquidación son trimestralmente, cada 3 meses, 40.000 euros. Vale, este é o acordo que se chegou con como se chama, ca banca. A operación de tesorería, sabedes o que é? A operación de tesorería consiste en, repito, dado que temos unha cantidad de obras importantes e de moito volumen económico, non sempre temos liquidez, aínda que temos as partidas presupuestarias axeitadas, non? Entonces, a operación de tesorería faise precisamente para garantizar liquidez. Fai uns anos, fai 3-4 anos, o precio do diñeiro era 0, agora o precio do diñeiro é Euribor máis 0,50, non? Entón, bueno, tomou a decisión de darlle a operación de tesorería, porque xa acordamos no Pleno por unanimidade facer esta operación de tesorería, pero hai que adxudicarlla a unha entidade financiera. Fíxose por decreto e temos que ratificarlo en Pleno. Alguna pregunta ao respecto? Votos a favor? Moitas gracias. Adhesión ao convenio para a Besta Velutina 2025. A Xunta, que hasta ahora, menos en algúns casos, hasta ahora ven cumplindo bastante ben. Cando se dan os avisos de Vespa Velutina, mandan a unha empresa ou a SEAG e tal, non? Hai épocas que funcionan mellor e outras épocas que funcionan peor, pero non resolven os moitos problemas. No sentido de que o Concello non ten capacidade para eliminar a Vespa Velutina, non ten xente preparada para iso, nin equipos. Entonces, temos obligación de eliminalos, todo se dito de paso, non? Entonces, a solución é ou contratar unha empresa privada ou suscribir este convenio. Este convenio que supón gasto cero, entonces,
sí ou non, señora secretaria. Entonces, pues, bueno, decidimos adherirnos e o que traemos aquí a ratificar. Alguna pregunta ao respecto? Votos a favor? Moitísimas gracias. O segundo punto do orden do día, nomeamento de don Manuel Garrido Rivada como fillo predilecto. Espera un pouco que dame o xogo. Sí, vale. Vamos pasar. O público normalmente non fala, pero demos o público non dixo nada, non sei se me explico, e o que vos propoño é, dada a trascendencia de, non é a proposta do público, non é a proposta do alcalde, non sei se me explico, o punto do orden do punto 3 do orden do día deixámolo para o final, se non vos importa, e pasamos a dar conta da liquidación do exercicio 2024 e dar conta. Está o expediente aí, son temas contables que non hai máis historia, que hai lo ver. Dar conta do informe de resumen de resultados do control interno do exercicio 2024. Eu agora que non sei nadie que non está grabado, non? Que non está grabando, ni moito menos, non sei se me explico. Cando vexa a secretaria a traballar, veña pim, pero que faz? Pois estou coas contas do 23, pois já estamos no 25. Bueno, isto é un traballo puramente de secretaría, de intervención, máis que nada, do secretaría. 24. Sí, para veces teño que estar no 23, non sei se me explico. Bueno, é unha trasnada miña, non? É dicir, é un traballo que o cidadano non o ve, pero que é imprescindible facer, e a importancia de ter as... E se non tes as contas o día, non accedes a subvencións. E se non tes as contas dadas o día, non accedes a subvencións. Dar conta de decretos. Temos algún decreto... Están todos ali, bueno, son documentación que podedes consultar, que poden desfiar aí sin maior problema. Temos unha... O que pasa é que isto teríamos que votar, non? Votar a procedencia ou non. Vamos a ver, non o metemos no orden do día porque non o tiñamos o suficientemente preparado. Ainda que tiñamos examinado a esta ordenanza e tiñámosla falado con Bosco, tiñámosla soltado individualmente, tiñámoslo falado aquí no pleno tamén, non a tiñamos o suficientemente redactada. Mirad que é sencilla, pero logo lo vou explicar, porque hai que facelo o suficientemente sencilla para que sea operativa, senón non nos vai a valer. E despois de coller exemplos dunhos concellos similares aos nosos, dándolle unha pequeniña volta, eu penso que quedou bastante ben. É o tema dos vados, vale? É a ordenanza de vados, non? Entonces, terémosla aquí a pleno, se queredes, temos que votar a urxencia da misma para meter no orden do día. Nós podíamos ter metido no orden do día, pero non a tiñamos preparada. Acabámosla preparando, entón dixemos, bueno, ou a traemos a pleno para votar a urxencia e a ver se vai, se hai acordo, se non hai acordo, deixámosla, non hai ningún problema. Se un solo dice que non, deixámosla, non hai ningún problema, non sei se me explico. Retrásase 3 meses, máis tempo estudamos sin ela. O tema dos vados, para que antes de votar a urxencia, para que sepan desde que vai, sería entradas de vehículos a edificios ou garaxes particulares. Entradas de vehículos, non entradas de personas, É dicir, o vado non é eu teño a miña casa aí, teño a miña porta, non quero que naida parque diante da porta. Non. É entrada de vehículos a edificios ou garaxes particulares ou aparcamentos individuales de propiedade particular. Non sei se é un patio. Un patio, vale? Pero non, eu teño a fachada da casa, non quero que naida parque aí, entonces pago un vado e xa está. Non. É para entrar vehículos, vale? Vale, ben. O coste serían 20 euros o ano máis a placa de Rías e aquí, troquelada e toda a historia. Moi boas. A placa de Rías e aquí. E serían 20 euros o ano renovables, vale? Esta é unha ordenanza reguladora, vale? Non é... hai unhas normas de xestión, como se liquida a taxa é igual que a pidas o día 1 co día 31, pagas os 20 euros. E a placa que vai nos 20 euros é a parte. A placa é a parte, a placa dámola aquí, e dase troquelada. Pero é un costo aparte. É un costo aparte, claro, un costo aparte. Non? Son precios simbólicos, se me explico. Son precios simbólicos. Pero é para evitarnos, despois, en todo o relativo a infraccións, etc., pois a lei xeral tributaria, e aí non nos metemos
no berenjenal de se grúa sí, se grúa non. Por qué? Porque partimos da básica. A problemática que existe hoxe en día, con placas dadas polo Concello e ordenadas, vamos a ordenar o problema. No caso de que haxa o conflicto viciñal de que eu teño a placa aí e hai outro que me aparca aí, temos que volver a traer a pleno isto. Pero, en principio, a experiencia que temos é que cada vez que pomos unha señal, sempre hai excepcións, sempre hai excepcións, que pomos unha señal, que por aquí non se pode pasar, que por aquí non sei que, o 90% da población cumpre o seu maior problema. Entón, aspiramos a, se pomos unha placa nunha entrada, pois que se vai a cumprir. Se vemos que hai problemática, teremos que traerlo aquí outra vez. Pero, en principio, non vamos facer unha regulación como ten Ourense, ou non vamos meter a pata, como pasou en Xinzo, que fixeron unha ordenancia reguladora e armaron, pode ser guirigay, non? Un guirigay de que se abrúa, de que se non sei que non sei quanto. Entón, non lles funcionou para nada. Xinzo é Xinzo, pero non é Ourense. E Vilar de Barrio e non é Xinzo. Entón, pensamos que os poucos casos que hai, pero hainos, que hai problemáticas ao respecto dos aparcamentos, o podemos solucionar aí. E non ten moito máis. Estamos de acordo en meter un orden do día? Sí, bueno, pois votamos a urxencia. Ben. Tendes alguna pregunta ao respecto? Bueno, votos a favor, non me explicamos nada máis. Votos a favor, queda a ordenanza aprobada. Bueno, e agora retrotraemos e vamos ao punto 3 do orden do día, que é o nomeamento de Manuel Garrido Rivada como fillo predilecto e actos de recoñecemento. Bueno, vamos a ver. Aquí, este sería o segundo caso, e vai haber máis, se a súa boa, donde o Concello de Vilar de Barrio pon en valor os seus veciños, digamos, que máis sobresalen nada. Todo isto pode traer algún tipo de suspicacia, evidentemente que sí, non? E iso díxeno tamén cando a esta sala lle puxemos o nome do último alcalde da República, porque evidentemente todos temos como referencia a algúns familiares nosos que tuveron a súa importancia. Hoxe comentábame un veciño de aquí de Vilar de Barrio que a Angarilla onde vai a Santa dos Milagros, pois que a fixo o seu bisavó, non? Claro, para ele é unha cousa importante. Pero hai cousas que son obxectivas, non? Manuel Garrido Rivada, o padre Paúl, Manuel Garrido Rivada, eu que estudei nos Paúles e que sei perfectamente que o voto de pobreza é o seu voto fundamental, non? Pero non sabía, non descoñecía a este señor, descoñecía a este padre Paúl, e aso que conozco moitos Paúles, e non me extraña que o desconocera porque, como me dixo un concelleiro, compañeiro da corporación, don Manuel Garrido Rivada non saliu cura por o intelecto, senón por a devoción. Sempre se dice neste mundo moderno que para ser profesor ou para ser médico hai que ter devoción, non só hai que ter cabeza, hai que ter devoción. E para determinadas profesións dedicadas aos veciños, dedicadas aos seres humanos que non son da túa familia, pois hai que ter devoción. Iso dixía un compañero de corporación que hasta ahora está mirando o móvil, que disimula moi ben, pero dixo. Bien, entón, do Manuel Garrido Rivada nos recibimos reiteradamente levamos 6 anos, nestes últimos 4 anos, diversas solicitudes de colaboración económica coa ONG Mandioca Madagascar Man. Nunca respondemos a isto por unha simple razón, por razóns económicas, por razóns financeiras. É dicir, non temos solvencia económica para que o Concello de Vilar de Barrio teña unha asignación periódica, quer dicirse unha vez ao ano, a unha ONG. Pero non porque non estemos de acordo, que non estuveramos de acordo da súa función misioneira no seu compromiso co pobo de Madagascar, non? Non por iso, sino por razóns económicas. Non por razóns de pensamento, sino por razóns económicas. Non por razóns de pensamento, por qué? Porque cando te enteras que a este veciño da Arnuide o nomearon cabaleiro de Malgache. Malgache é como se denominan os nativos de Madagascar e é o seu propio idioma.
se aquí criticamos algunha cousa é que ven xente a Galicia ou ven xente aos povos, pero cunha mentalidade diferente. Ven xente aos nosos povos que lle molesta o cando o veciño. Oye, se vas a vivir a un pobo, tens que saber o que hai, non sei se me explico. Que somos tan civilizados ou máis, pero temos outras costumbres. Cando unha persona vai desde estas latitudes a Madagascar e te nombran cabaleiro de Malgache, que é a máxima distinción que podes ter, e que estás moi integrado na sociedade e formas parte e transformas esa sociedade. Iso para min personalmente, sería suficiente para polo en valor. Cando nos plantexaron de porlle o nome a unha rúa, dixamos, bueno, pois non hai ningún problema, non pode porlle o nome a unha rúa, pero queremos implicación veciñal. Razón por aquí, se falou con varios veciños de Arnuide e mesmo tuveron unha reunión e por unanimidade acordaron de porlle o nome de a plaza máis, digamos, máis moderna, non? Porque a zona máis emblemática é a Ponte Romana, non? Penso eu, a zona máis emblemática de Arnuide. Pero a zona máis moderna, a zona que máis se ve é o Campo da Festa, non? Arnuide foi un conflicto importante de onde facer a festa, porque realmente son 5 núcleos, 5 povos, e dixo, bueno, pues compramos algo aquí e facémoslo no medio e aceptou no todo o mundo. Entón, nós o que propomos por unanimidade é nomear o fillo predilecto, sería o primeiro fillo predilecto do Concello de Vilar de Barrio, a tal efecto, unha vez que se decida no pleno, encargaremos o pergamino oportuno e entregaremoslo á familia nun acto no que se porá unha placa da proposta que se fai, que viñeron dos veciños, e no que lle chaman hoxe Campo da Festa, non? Vale, que pasaría a denominarse Don Manuel Garrido Rivada ou Padre Manuel Garrido Rivada. Eso miraremos como máis oportuno sea, en coordinación coa ONG Mandioca Madagascar, co seu presidente Javier Nieto Lorito, e tuve ben solicitalo, e no momento que este pleno acorde, porémonos mañá en contacto con el, a ver que día poden vir hasta aquí, calquera día, que non pase do Brao, pois no Brao sería ideal, e facemos un acto que pode consistir en por un monolito ali con unha placa ou por unha placa nunha das paredes, como máis digamos, digno sea, non? É dicir, por porvos un exemplo, tiñamos previsto facer un campo de xogos dos nenos nun sitio determinado, esta corporación, unha vez que tomou posesión esta corporación, pois Benito acercouse comigo ali e dixo, mira, eu creo que quedaría ben aquí, e quedou clavado, se me explico. Non é ben moitas veces estar encima dos papeles continuamente, senón levantar a vista, ir ali a mirar onde se pon, eu podo ter, bueno, pois unha cousa de pedra aí e tal, pero ao mellor chegas ali e por unha placa nun sitio determinado e faremos unha inauguración, faremos unha como tal e como corresponde, non? E o que me queda é darvos a palabra se querendes falar de Don Manuel Garrido Rivada e se non pasamos a votalo como vos teñades oportuno, os que conocendes algo máis dil, non? Podemos darlle a palabra ao público, se quere. Foi unha persona moi importante que conseguiu unir a moitísima xente, que se ben é verdad que era un pouco pesado, el viña cada 2 anos, ou a veces cada 3, porque desde Madagascar aquí son como 1000 e pico euros o viaxe, e un montón de transbordos e aventuras. E el, pois, viña, pero que tampouco vía a súa familia, pero non viña para ver a súa familia, el viña para facer obra misionera, para traballar e para levar máis que podía. Todo o que levaba daba aos pobres, todo o que levaba daba non só aos Madagascar, a calquera persona que vira que necesitaba, ali se desprendía do que levaba, sin problema ningún. Chegaba moitas veces vestido con sandalias de Madagascar ao aeropuerto a Madrid ou a donde fora, iban a recoller, o pobre home un frío da leche, compraban uns zapatos e unha chaqueta,
yo ano ou ao cabo de 2 anos ou 3 cando volvía, xa non o traio outra vez con ele, porque a pesar de que lle decían que non iban a comprar outra, pois el decía que viu un pobre ali tirado que seguro que lle facía máis falta que a él, entonces era un home moi desprendido que nunca jamás pedía nada para él, sí que é verdad que pedía, pero sempre pedía para os demais. E bueno, querémoslo moito, moitísimo, no campo da festa, cada vez que viña reuníamos ali a todos os veciños para que el lles contara o que pasaba en Madagascar, e bueno, todo o mundo se volcaba sempre con él, traía cousas de Madagascar, facíamos rifas, subastábamolas. Bueno, cada vez que ele viña, pois, a xente volcábase con él. E, bueno, moi locutar menos. Pois é importante que a sociedade actual, eu vou vos por un exemplo, cando nós éramos rapaces, bueno, cando eu era rapaz, non, e algo máis que da miña quinta, a xente tiña moito traballo, pero parabas a falar e tal. Agora, que económicamente estamos moito mellor, andamos sempre agobiados, andamos sempre tal, e somos moito máis interesados. Non as melloras económicas traen consigo máis solidaridade. E este tipo de actos é para valorar realmente que narices pintamos aquí. Que narices pintamos aquí? De pouco vale ter un salón de plenos estupendo, unha casa estupenda, e mellorar as estradas, mellorar o saneamento, mellorar a traída de augas, se ao final estás enfrentado ao veciño do lado. Se ao final a túa solidaridade acaba onde acaba a manga da camisa. Entonces, non é quedar ben con nai, non é quedar ben con unha familia en concreto, sino que é intentar transmitir uns valores determinados, incluso os que non somos creentes, pero temos unha pirámide de valores idéntica, intentar transmitir unha serie de valores ao resto da sociedade. Evidentemente, o que é torto vai ser, pero o que realmente ten boa vontade, e o que, porque a vida lle foi mal ou tal, digo, oye, hai xente que dedicou a súa vida a mellorar a sociedade e, curiosamente, sentiuse máis a gusto fora de aquí. Como conocía o primeiro mundo, intentaba atraer valores económicos para ali, pero como estuve documentando algo ao respecto, sí levaba cousas para ali, pero o importante non é darlle aos fillos as troitas, é mercarlle unha cana e que sepan coller as troitas. Sí, que eso era o que facía, realmente, o sea, él non pedía para comprarlle, pois, non sei, a compra da semana, a compra do mes, non, ele pedía para facer un pozo, pedía para comprar unha bicicleta ao mestre de turno que iba a dar clase aos rapaceños onde estuveran no seu poblado, onde fora, é dicir, ainda viña falando agora con Purita que se ele levou algo a Madagascar foi unha oportunidade de mellorar, máis que a caridade, que non é só eso. Ben, para rematar, direi que os que sabemos algo de servicios sociais, un pouquiño, non? Pero a caridade ben entendida empeza por un mismo, e menos caridade e máis servicios sociais. Menos gastos en cousas que nos matan uns aos outros e máis diñeiro para este tipo de actos. Estamos de acordo? Alguna cousiña máis? Votos a favor? Pois queda nomeado don Manuel Garrido Ribada, fillo predilecto de Vilar de Barrio, e queda designada a praza, hasta ahora, campo da festa, praza do padre ou don Manuel Garrido Ribada. Moitas gracias, señora presidenta da corporación. Probos e preguntas? Niño de Ocuro. Vai por dentro da casa do menos. Eso foi o que preguntaxe da vez pasada. E a casa do outro. É que acordamos? Fui a mirar. Non sei se o tío foi mirar. Non, o camiño foi no ver. Que tal está? Ben. Ten un tramo dificultoso. Pero non é moito. Non é moito o tramo que hai, pero repito o mismo que dixemos da outra vez. Temos que ser responsables e non dicir, bueno, vais a arreglar, despois hai que ser serio. Entonces temos previsto asfaltar un montón de metros ali en Arnuide, vale? E mal sea que agora, vamos a ver, no tema de asfaltos acabase de adxudicar o asfalto de todo Maus, non? Vale.
o asfalto da Arnide está de diversas rúas, están de diversos camiños, está aprobado, e esperamos que nese momento seamos capaces de arreglar ese tal. Se nos apuras moito, pois teremos que mirar a ver o que hai, non sei se me explico. Pero máis do outro lado, pois hai un pouquinho a cantidad e aproveitar algo ali. Boa idea. Eu son dos que digo que o que pon o proxecto hai que facelo. O que pon os proxectos hai que facelo. Porque, ao final, saca de que emita ali, non tal. Pero mal sea que nesa oportunidade non seamos capaces de facelo. É dicir, repito, mal sea que no 2025 non seamos capaces de facelo. De acordo? Pero que non temos partida presupuestaria neste momento para iso. Entendemos? Entonces, non che vou dicir, vais a facer tal. Non. Vou a ser serio e vou a intentar palabra que digo aquí, palabra que se cumpla. Alguna preguntilla máis? Benito. Ali o tema da iglesia, aquilo, non hai sitio de aparcar, ali é non hai de aparcar, está ben xuntas a xente nos entierros, ali onde se fixo a fosa séptica. Que pasa, aquilo non van a arreglar? Sí, a depuradora que se puxo nas inmediacións da igrexa, aquel terreno era a propiedade da iglesia, do obispado. O obispado cedeu gratuitamente ao Concello, vale? Sin compensación económica ninguna, nin contrapartida ninguna, vale? Co cual xa neste pleno temos falado e agradecémoslo. E no proxecto de execución desa depuradora está deixar aquilo en perfecto estado de revista, deixar aquilo llano, perfectamente llano e utilizable para aparcadoiro. Ben, porque non se executou hasta ahora? Porque o terreno está blando e ao meter maquinaria pesada atúgase. No momento en que o terreno soporte maquinaria pesada, é dicir, meter camións de zahorra e despois un pisón, é cando se vai arranxar. Intentaron, fai 2 meses ou así, antes de acabar a depuradora da aldea de abaixo, que foi a última, e non foron capaces de entrar e marchar. O outro día volvemos ali ca empresa porque quería que comprobara a auga que sale en Cancillós do polideportivo, quería que comprobaran porque a veces era cuestión do saneamento, pois comprobamos que era unha fonte que hai ali que levaba sin salir, sin brotar auga un montón de anos, e agora digo, se por salía, sale vendela, non? Entón, aproveitamos para ir hasta ali, volvemos comprobar e non se pode facer. Eu sei que hasta o señor Abade non entierro dixo que nos aparcar ali que estaba intransitable. Vacas sin cornos son moucas. Se queres obras e obras de infraestructura e obras potentes e que realmente traen consigo que o río estea perfectamente drenado, tes perfectamente saneado, tes que facer este tipo de actuacións que teñen un impacto visual relativo. Isto é, bueno, a placa de cemento vaise ver, sí, a placa de cemento vaise ver, pero no momento que tea todo allanado, pois tal. É dicir, en resposta a está previsto económicamente con cargo ao propio contratista, con cargo a explotacións medioambientais, a decentar aquelo non, botar zahorra e que quede para aparcadoiro. Temos que deixar como máis ou menos estaba. Claro, ten que deixalo como unha pista de concentración parcelaria que é firme. Pero da tapa da fosa séptica? A altura da tapa, se non aquilo, a altura da tapa, temos que faran algo de pendiente ou algo. Eso xa é cousa dila. Pero, poñemos o exemplo, que outro día, nunha pista de concentración, que, bueno, aí abaixo están, bueno, quen te ha visto e quen te ve, non? Pois, bueno, había uns buratos, decidimos meter ali uns tractores de zahorra con grava, e menos mal que parou de chover. Se non era peor o remedio que a enfermedade. Xa. Entendemos, a zahorra consolida moi ben, podémoslo comprobar aquí no xardín que retiramos aí unhas pedras cando caíra unha veciña, non? E botámoslle zahorra e botámoslle cando estaba blando e aquilo parecía bulleiro, e agora vas e é unha maravilla. As cousas hai que facerlo no seu tempo. Eu sinto moito as molestias que se lle poden ocasionar aos veciños, pero
Non, sí, é que cada vez que hai un entierro hai un problema ali, porque non hai un sitio onde Só temos un remedio. Decretamos que non morra máis hasta que eso podemos facelo, non? Hasta que... Pode ser. Pero, bueno, sei perfectamente que cando hai un evento... Iso é o máis... Pero, bueno, eso Eso agora é cuestión dun mes e pico. está previsto. Non, agora só na primavera, supoño que podrán facer. Exactamente. Alguna preguntinha máis? E ben, eu non me preguntas nada de por... Non, moi ben. Tuve chamado e tal. Alguna cousa máis? Pois moitas gracias pola vosa presencia, xa podemos dicirle aos veciños de Arnuide que aquí non comemos a naide, que nos levamos ben, que somos vos veciños e tal, cada un do seu pai e da súa nai, pero todos tiramos, remamos no mesmo lugar. Hoxe falouse moito de Arnuide, outros días falase de outros sitios.